Porriño. Isma, ¿qué tal viste ese partido? Bueno, creo que un partido que o marcador o di todo, salimos moi serias, defensivamente o equipo está increíble, está a un nivel, defensa-portería, creo que estamos a un nivel moi alto, dende fai moito tempo, e cando as cousas en ataque empezan a salir e o balón empeza a entrar, bueno, creo que o equipo é hipercompetitivo, unha primeira parte que custou arrancar porque elas estiveron realmente ben, pero creo que gañamos unha renta de 7 goles, que esa foi definitiva para definir o partido. Na segunda parte, bueno, partido de moitos trocos, de moita rotación, de que todo o mundo participe, ademais participe de forma activa e de forma positiva, entonces todos son boas noticias e creo que a planificación que fixemos para chegar a este tramo de temporada neste estado, pois nos está a salir ben. Creo que agora nos toca ver hacia arriba, creo que todo o mundo viña hacia baixo, hacia ver o noveno posto, e creo que estamos máis preto do cuarto quinto que realmente do noveno, entonces hai que ser positivas, hai que mirar hacia arriba, hai que intentar gañar os 3 partidos que nos quedan e afrontar ese playoff, pois como estamos a afrontar, creo que o equipo está a xogar ben, con alegría e moi contentas. A verdade é que son todas boas noticias, hoxe. Boas tardes, chamome Daniel, xogo no infantil masculino. Ti que valoración farías do partido? Bueno, lo que ha dicho Isma, ¿no? Al final, en toda la semana hemos preparado bien el partido y eso se ha notado porque hemos empezado muy bien. Luego, pues sí que es verdad que nos ha costado un poco meter esos goles, pero bueno, al final llevamos 2 semanas muy buenas y a ver si seguimos así, hay que seguir así. Vale, ahora vamos, os que estivemos outro día na Guarda, disfrutamos moito, que valoración nos faz dese partido e como viche realmente o equipo? Bueno, creo que foi unha festa, non? Para nós foi unha festa porque podemos disfrutar do nivel do noso equipo, do nivel real do noso equipo, con un partido no que sae todo plantexado, que fomos capaces de ir cambiando a forma de atacar, adaptándonos aos sistemas que elas nos proponían, tanto ofensivos como defensivos. Creo que foi o primeiro que preparamos realmente nas últimas 7-8 semanas, porque todo ese tramo estivemos a preparar o equipo no seu modelo de xogo para interiorizar as cousas novas e creo que era o primeiro que realmente íbamos a propoñer algo estratégico e creo que a xente o disfrutou moitísimo, miraba caras de alegría que facía bastante tempo que non miraba na pista e a verdade é que o equipo transmite, porque agora mesmo metes un gol gañando de 10, todo o banquillo se levanta, todo o mundo celebra, a grada era increíble. Outro día creo que se desplazou moita xente a Guarda, entonces, bueno, creo que esa comunión coa afección tamén é importante para nós, sentir a xente cerca, o sea, sentimos moi cerca, outro día tamén, a valoración é a mesma que podo facer do partido de hoxe, super positiva, moi contentas. Creo que dimos 3 días libres, vou dicir 3, creo que foron 4, pero elas me din que foron 3, pero dimos 3 días libres, 4, que foron como auga bendita para o equipo. Creo que as cabezas descansaron, a veces nos centramos moitísimo en entrenar, e o que a xente necesita é despesar, e creo que fomos capaces de desconectar 3-4 días para volver e ver esta versión do equipo. Moi ben, pois moitas gracias. Acabamos. Gracias.